filoloxía ou as humanidades, unha vertente artística moi interesante que te permite facer todo tipo de tropelías. No meu caso, creo que son un intruso aquí, non? Porque eu realmente son biólogo, entón os biólogos a opción B sempre nos queda de Ana Obregón, que... Pareceme a mí personalmente unha maneira maravillosa de explorar, non, as inquietudes de cada quen, de intentar contar un pouco como este mundo, de transgredir, porque para mí, na concepción que teño eu, o teatro ten que contar e transmitir algo sempre. Está ben facelo solo por puro entretenimento, pero cando ten un pouco de pouso, pois tamén chega máis, habitualmente. Eu que decía que non sei por que non. O mellor, como perspectiva laboral, pois o teatro, a filoloxía, a bioloxía, metade das que acaban en xía, pois están aí nun nivel, non? Cada cousa mal, pero por exemplo, neste caso, nós partíamos de grupos moi diferentes de teatro, cada un polo seu lado. Coñecímonos nun curso de dramaturgia, comezamos un proxecto novo que este, que está funcionando bastante ben, que cada vez nos chaman de máis sitios para facer unha serie de cousas, que non nos saca ningún de traballar, pero que a min vale para compensar todas esas horas que pasamos noutro traballo para subsistir, que non te realizan para nada, senón ao contrario, que te amargan, non? Entón é como unha vía de escape maravillosa. Bueno, pois, o que diría iso, estamos totalmente de acordo. Bueno, eu sou un filólogo hispánico que salí aquí desta facultade como en todos os meus. Por que facer teatro? Si, a resposta é por que non. É dicir, está todo ten que ver, non? Un dos motivos polos que eu empecé en teatro, que foi xusto cando empecé na facultade, un pouquinho antes, era porque me gustaba tanto ler a literatura, e o teatro era unha forma de dar vida a todo iso que estaba lendo, non? É como ti les unha novela, pero é como que a mí me faltaba algo, non? Esa necesidade de ver a outra... É dicir, eu creo que aí estamos moi influenciados polo cinema, non? De que é preciso ver todo a través de imaxes, a plástica sempre está aí. A posibilidade de poder facer teatro, darche esa outra visión, é dicir, é como que os personaxes cobran vida, como que son de verdade, como ti os podes facer, podes modelar, podes xogar con eles, podes facer o que che pegue con eles. Entón, dende unha perspectiva dun filólogo, é dicir, a maior parte de teatreiros do país son filólogos, é dicir, é algo moi curioso. Incluso aquí en Lugo hai moita xente que estudiou filoloxía e que está facendo teatro. Unha das cousas que a mí sempre me sorprendeu era porque non había un grupo de teatro na facultade, cando, por exemplo, en Santiago hai tropecientos mil na facultade de filoloxía. Aquí sempre estivo un pouco ermo, por exemplo, no espazo de teatro da universidade, apenas houbo xente de filoloxía ou de humanidades na aula de teatro na universidade. É sempre como que hai unha separación. Nos cando estivemos en OE, fai moitos anos, intentamos romper un pouco esa barreira e fixemos moitas cousas e tal. Bueno, tamén un dos motivos polos que estamos aquí é para animarvos a que vos tomedes iniciativas, que arrisquedes, que fagades o que vos dé a gana cos textos, que collades, que é outra maneira, non? Estudiar está moi ben, é necesario, hai que facelo, pero se sodes filólogos por devoción, que sei que en moitos casos non é así, que na miña xeración prácticamente éramos moi poucos que estudábamos o que quixéramos, é unha maneira de achegarse o que é a literatura, o que, ademais, non só a literatura, senón incluso a fonética, o que sei, é dicir, o teatro é como unha especie de... A mí o feito de estudar filoloxía deu un mogollón de ferramentas para despois poder aplicalas o que era o feito teatral.
Bueno, sí, saída laboral non hai a nivel de teatro, pero sí que está moi complicado, pero como en todo, eu teño amigos veterinarios que están en paro antes de tratar. E curiosamente, eu sou un filólogo, e eu, en la que este traballando como becario, pero estou traballando de teatro, nunha bolsa formativa, pero en materia teatral. É dicir que, non sei, é como algo... En Lugo, non estou en Santiago, é como imposible, non? Aparentemente, bueno, algo hai, non? Hai algo de esperanza. E tamén, xa vou acabando, estou soltando un rollazo, animo vos a que vayades a ver teatro, porque é a outra cara, moitas veces tamén se esquece, non? Nos estudos filolóxicos, por exemplo, que é o que máis podo falar, había profesores que sí que te animaban ao teatro, íbamos ver a Semana de Teatro Clásico, tal, pero hai máis teatro aparte dese. Desgraciadamente en Lugo apenas ven teatro, pero penso que dende a filoloxía, dende os estudos humanísticos, que se ten que reivindicar o teatro, tense que intentar que veña teatro a Lugo, non? Tamén é unha universidade, un foro, que vos acheguedes ao teatro, que está aí ao lado, que hai moito teatro en Lugo, moitísimo, moito máis do que vos podedes imaginar. E é curioso porque vos estades todos os días con textos, en moitas ocasións teatrais, e parece que estades nunha illa, pero non, porque hai ese outro mundo que está aí traballando co teatro e tal. E, por exemplo, nosotros estamos faltando un curso de escrita teatral, de dramaturgia. Bueno, é un caso, non? Que hai máis vida, non? Parece que non hai cousas en Lugo e hai tropecientas mil. E, bueno, nada máis, solamente dicimos que actuamos o 6 de novembro no Clavichendo, que vos animedes, que Microefectos Dramatúrxicos está aí para que cada mes, a comezos de mes, vamos a estar no clave a partir de agora, non? Sí. Nada máis. Bueno, eu de entrada podría supoñer como a vertiente un pouco pesimista de cando se remata unha carreira como humanidades, no meu caso. Bueno, eu dediquei un tempo a seguir formándome, curso de doutoramento, traballo de investigación de lado, máster, claro, de repente podes atopar nunha perspectiva complexa de desemprego, falta de perspectivas, exceso de formación, un currículo inmenso, bueno, un pouco gordiño, pero non consigo nada con isto, non? Ou é complexo, non? E de repente cruzouse o teatro polo meu camiño, claro, viñome moi ben ter unha actitude que poderíamos denominar humanista, non? Porque nunca tive moito interese no teatro, sempre me falou de moitos anos do teatro. Eu sempre fui máis de cinema, e tivemos debates, e sempre era teatro, non o medio. Pero esa actitude que poderíamos denominar humanista, apertura de miras, poñer o foco en outras cousas, abrir a mente, fíxome moito ben, porque nun momento vital e un pouco complexo, como estaba pasando, esa actitude vendoume isto, de repente estame axudando a abrir máis a mente, ter máis iniciativas, digamos unha actitude xa de abrir a mente cara a ese humanismo casi renacentista, non? De non pechemos portas e probemos cousas novas, non? Esa apertura de miras axudoume a aceptar o teatro e agora mesmo foi como motor un momento máis activo que me repercute positivamente moitas cousas e, por tanto, se alguén dentro dun tempo, tampouco quero vir aquí a dar un discurso pesimista, non? Pode verse nesta tesitura de verse un pouco a deriva, pois esa apertura, esa vitalidade humanista pode resultar axeitada para topar outras vías, se acabades como está ben, pero así non sexa, non? Que saíades adiante, pero non sempre sen esquecer esa idea, porque aquí estamos, non? E os campos ou carreiras, esa visión, non? Pues, según o noso teatro,
bueno, para nós, para os que comenzamos nesta facultade, é moi especial vir aquí e plantear esta pequena tolemia de peza, sentarnos ao outro lado, que sempre estábamos no lado que estades vos. É un orgullo, non? Esta actitude humanista, pois xa que nos permitiu chegar hasta aquí, que non sexa moito, pero vitalmente fai-nos moito ben. Cederei a palabra a María. Bueno, eu estou facendo a tese de doutoramento, entón, imaginades que esta representación é como terapia. Bueno, eu ainda sigo parcialmente vencellada, non, absolutamente vencellada á filoloxía. Bueno, estou rematando a tese e estou tamén traballando media xornada no proxecto de investigación, pero, sobre todo, creo que neste caso, para falar do teatro, o que me está dando é esa parte creativa que ás veces se cadra a perspectiva exclusivamente académica, pois digamos que durme un pouco, non? E de algún xeito o teatro, e sobre todo pois agora con este grupo que temos, que de alguma maneira nos fai vivir todo o proceso, porque todos somos creadores, es decir, todos escribimos pezas, todos actuamos, bueno, diriximos. Entón, pois, de algún xeito, motiva-me a mí personalmente para a escritura, para continuar lendo teatro, e lendo literatura, non? Sobre todo nunha etapa na que leo moita, digamos, moita bibliografía secundaria, non? É dicir, moitos textos sobre os textos, pero de algún xeito tengo a motivación para seguir lendo teatro, sobre todo, e tamén, pois novelas, indo moi preto da ficción. E, pois, animovos a todos a que probedes, porque realmente o teatro é moi terapéutico, apréndese moito do teatro, apréndese moito para a vida, é dicir, tamén ser actor é unha maneira de plantarse na vida. Eu fui docente unha época tamén, hai moito de teatro, ser docente tamén, non? En poñerse diante do público e sair para diante, non? En situacións que se presentan na aula. Pois, bueno, non sei, por outra parte, para volver a rematar cos estudios humanísticos, a marxe da situación actual, que digamos que tende ao pesimismo en todos os ámbitos, eu creo que valoraría sobre todo a solvencia da formación humanística, o que aporta non só como fin en sí mesmo, como formación, como contidos, como orientación laboral, sino a formación integral que dá ao individuo, tanto de maneira cultural como fundamental, a posibilidade de expresarse con máis ou menos claridade, de escribir correctamente, de comprender, de que hoxe non, na situación na que estamos non enganen a na de poder expresar o que pensa. Entón, pois, con todo, anímovos a que estudiedes, a que rematedes os vosos estudos, e tamén que vos animedes co teatro, como facelo, escribilo, velo, lelo. Quizás para darle un toque máis optimista, para rematar nesto de por que iniciarse no teatro tamén, eu, cando empecé e acabei a carreira, estábamos nun momento que salían 700 biólogos o ano en Galicia, que é unha burrada, total e absoluta, que metías nesa carreira e todo o mundo te avisaba que las directoras listas do paro, etc. Eu cursei esa carreira porque era que me interesaba naquele momento, a que me chamaba, acabeina. Non nos enganemos, están aí os estudos que dicen, o 80% dos titulados neste país atopan o seu primeiro traballo depois de 2 anos e por medio dun coñecido, é moi importante non desbotar a vida social. Os nosos pais non están de acordo co tema, pero ao final ten poder unha razón. En moitas das entrevistas que fun, dadeus conta que se xa nunha época na miña que casi ninguén facía másteres, na que sexa, os currículos hai momentos en que van moi parellos, porque chega un momento que todo Cristi fai un máster, todo o mundo fai non sei que. Estas pequenas cousas son as que marcan a diferencia deles. A min, en máis dunha entrevista de traballo, ou a rematar, e cando por fin te dan o traballo, me decían que precisamente me escolleran a min porque facía moitas cousas. Porque sabía de moitas cousas e porque facía moitas cousas. Eso, todo o que fagamos fora do academicista, é moi importante telo en conta tamén e metelo nos nosos currículos, ou se non está no currículo de forma escrita, dicilo.
porque moitas veces é a diferencia entre quedarte fora ou meterte dentro. Parece unha tontería, pero é certo, realmente, porque se lle presupón unha serie de actividades, unha serie de cualidades, que o mellor esa persoa que che vai a contratar dice: ostras, pois este tío, vale, incluso algunos ten que diferenciar uns os outros, non? Entón, por aí vai o do optimismo. E despois, perseverar, buscar, reloitar, informarse moitísimo. No meu tempo había o labor